O Parlamento de Galicia aprobou hoxe unha moción presentada polo BNG na que insta o Goberno galego a establecer liñas de axudas para a flota do xeito e racú de persistir a prohibición de pescar sardiña. A proposta foi aprobada por unanimidade con modificacións. A través da deputada e portavoz de pesca do BNG no Parlamento galego Montse Prado, o BNG acadou un acordo para abrir unha liña de axudas destinadas á flota do xeito ante a prohibición da pesca da sardiña. O punto aprobado por unanimidade e acompañado de dúas reclamacións que foron desestimadas polo Partido Popular, referidas a excluir a arte do xeito e do racú da prohibición de pescar sardiña e exercer as competencias exclusivas contempladas no artigo 27.15 do Estatuto de Autonomía sobre a pesca nas rías e demais augas interiores. Na defensa da iniciativa, Prado manifestou que é inconcebible que o propio sector presente un recurso contra a decisión que impide a 236 embarcacións traballar ao xeito, baixo a xustificación de que nos últimos anos non o fixeron. Prado explicou que a razón para non desenvolver esta actividade foi a falta de recurso e cota. Para a deputada dende Madrid sacáronse da manga unha medida que non foi aplicada a outras pesquerías. A prohibición repercute gravemente ás embarcacións xeiteiras que teñen no seu permes esta arte e que no conxunto do país son aproximadamente 427, as que hai que sumar unha dúcia de racús localizadas principalmente en portos das Rías Baixas, Rianxo, Cambados, A Illa e Redondela. A deputada tamén criticou o desleixo do goberno galego co sector, co que non mantivo ningunha xuntanza para apoiar as súas reivindicacións dende todo punto de vista, xustas e ante un atropelo que non se debe permitir, afirmou. A nacionalista explicou que a cifra de quilos capturada polo xeito durante un ano é a mesma que a doutra especie capturada nun día por outras artes, polo que pediu ao goberno galego estar ao lado dun sector que reclama unhas rendas dignas e poder comer do seu traballo. Montse Prado agradeceu o apoio das forzas políticas ao punto da iniciativa nacionalista votado favorablemente e agardan que o compromiso sexa real para que o sector poida acceder ás axudas.